Partimos a peregrinación dende a casa de Modesto e de María del Carmen porque esta noite a Virxe dormeu aquí, non? Estuvo rezando toda a noite con santiños que temos aí nun altarín. Cuidástela ben? Hombre, toda a noite, co can ao lado. E aproveitas para pedirlle algo? Eu pidolle sempre ben, salud e traballo. Que a costume é que durma cada noite da nómena nunha casa e polo día idela paseando hasta ese fogar. Agora van a celebrar a misa, quedan nesa casa e mañán trasládano para outro lugar. 8 días camiñando e vai cumplir o noveno pola Virxe do Carme. Sí, que chega a Currás, que é a aldea propia onde é patrona ali, e dali dorme nunha casa que xa vai outro día ás 12 para a iglesia. O día 16, onde temos a celebración solemne. Podo ir así con vos? Sí. Por si te caes. Por si caio, home non. Mira, ides ca vista fixa na Virxe. E como temos que ir, que será que nos guía, non? Canto é de procesión? Ora pouco. Sí? Claro, que ides tan entretenidas co rosario que non vos acorda, podedes facer así 10 kilómetros. Perfectamente, e non nos sintes? Que lle hai que pedir á Virxe do Carme, de que é abojosa? Pois da saúde, dos mariñeiros, ela axúdanos a todos, a verdad. Os que están aquí e máis os que xa non están. E ti pedichelle algo? Bueno, pues que cuida a muller que está operada de unha prótesis. Que significa ter a Virxe na casa? Eso... Para mí moito, un que devoto. Pois que queres que se diga? Unha emoción moi grande. Debe ser unha cousa bonita porque é unha cousa moi bonita, ter unha senda na iglesia. José Luis, ti fuches o veciño que tuvo a idea de facer esta iniciativa de peregrinar coa Virxe, non? Sí, bueno, nunha sobremesa con don Edgar, dixeme, bueno, había que darlle un revulsivo á festa do Carme, e dixe, bueno, pois podemos facer unha peregrinación aquí en Romai. Consideramos que poderíamos facer algo bonito, algo no que participara toda a parroquia, tuvo unha aceptación moi grande. Non vin en toda a procesión unha sola cara de tristeza, eran todas de alegría, de emoción. Alegría, emoción, ledicia. Son 8 días llenos de euforia, 8 días llenos de alegría. Después de esto les decía, bueno, pues hay que organizar una churrascada, una piscina, algo que nos reúna a nosotros como parroquia y que podamos seguir avivando el don maravilloso de la fe. Eu creo que todo o mundo está moi de acordo co da churrascada, non? Sí, eu creo que non vai haber problema ningún con esa idea. Entendo que hai moito desexo entre a veciñanza de levar a Virxe para casa, non? E cuidala. Bueno, sí, les decía que este año era un poco improvisado, que entre ellos mismos se repartieran el día donde iba a dormir la madre y ya con tiempo diremos, bueno, quiénes quieren que la madre duerma y así lo vamos prolongando a lo largo de la historia.